Gealsa pechou un 2025 de récord acadando os 825 millóns de euros de facturación, cifras que superan dun 5,6% as rexistradas no anterior exercicio. Gealsa Food segue a registrar un crecemento constante, algo que se confirma coas últimas cifras acadadas pola compañía boirense no 2025. A firma pechou o pasado ano cunha facturación de 825 millóns de euros, fronte aos 781 millóns registrados no 2024. Esta evolución supón un incremento de 44 millóns de euros, equivalente ao 5,6%. Este crecemento xunto ao fluxo de caixa de 60 millóns de euros reflicten a estabilidade e a capacidade da conserveira de seguir medrando nun contexto económico e sectorial exixente. O principal mercado de Gealsa Foods continúa a ser o europeo, que concentra o 85% da facturación, traballando en países como Italia, Alemaña, Reino Unido, Francia ou Portugal, ademais de España, confirmando tamén a súa calidade, seguridade alimentaria, eficiencia e sostibilidade dos produtos ao superar diferentes requisitos nestes eidos. Destaca tamén a alianza con Mercadona, referente a nivel nacional e con presenza en Portugal, o que achega un crecemento ao grupo. Sudamérica é o segundo bloque comercial en importancia tras o europeo. Gealsa ten tamén un peso especial en Chile e Brasil, ademais de operar en Estados Unidos, México, Vietnam ou Xapón. Ao longo de 2025, Gealsa destinou 40 millóns a investimentos, principalmente ao novo centro logístico de Bodión, novo almacén que ten importantes innovacións tecnolóxicas como vehículos guiados automáticamente. A firma boirense estivo incluída no PERTE do Mar, polo que recibiu unha subvención de 5 millóns de euros. A contribución económica completouse co ingreso de 55 millóns de euros nas arcas públicas en concepto de impostos. O grupo está formado por 3.600 profesionais que para os responsables da compañía son o seu principal activo. Continúa tamén a súa estrategia de responsabilidade corporativa a través de WISI, no que colaboran nos ámbitos social e ambiental.